O vindeiro 9 de xuño terán lugar as eleccións ao Parlamento Europeo. Na Unión Europea tómanse decisións moi importantes que nos afectan como cidadanía, cuestións vinculadas coa loita contra a pobreza, a exclusión social ou incluso a protección do medio ambiente. Por iso, dende Agareso, animámoste a que vayas a votar, para entre todos e todas frear esta ola reaccionaria que se está expandindo moi rapidamente por Europa e que está difundindo discursos de odio cada vez máis violentos cara a determinados colectivos. Para loitar contra o racismo, a xenofobia, o machismo, a LGTBI-fobia ou a porofobia, o vindeiro 9 de xuño vai a votar, porque se ti non o fas, outros van a decidir por ti, e despois xa será demasiado tarde para lamentarse.